A violencia de xénero continúa sendo un dos grandes problemas da nosa sociedade, pero só se toma conciencia da súa gravedade unha semana ao ano ou cando os medios de comunicación informan dunha nova morte que moitas veces se puido ter evitado. Na seguinte reportaxe imos resaltar o traballo impagable e arriscado de terapeutas, educadores sociais ou psicólogos que loitan a diario contra eses círculos de violencia para intentar desenredalos. Pero tamén imos falar de outras víctimas desa violencia machista, que non son únicamente as mulleres. A convivencia diaria coa violencia pode marcar física e psicolóxicamente os fillos das mulleres maltratadas. Por cierto, Ana, ¿qué tal fue la entrevista? Ay, muy bien. Estoy contenta. Seguro que la llaman. Con ese vestidito que llevaba. Oye, si le dan el trabajo es porque vale. Que vale. Pero tú la has visto hablar inglés. Si no tiene ni idea. Lo que te hace falta, vamos. Que tú donde tienes que estar es en casa y no por ahí. Así que ya está llamando para decir que no vas. ¿Me oyes? ¿Me oyes? Porque como me dejes, te mato. ¿Me oyes? ¡Te mato! ¿Dónde me llevo a los niños por? Si te sientes amenazada, te está maltratando y su violencia irá a más. 016, ¿en qué puedo ayudarle? No te saltes las señales. Elige vivir. Ministerio de Sanidad. A violencia machista comeza coa anulación da autoestima, co illamento ou coa ameaza. Identificar estes sinais e conseguir escapar deles é o obxectivo da última campaña do goberno. Só así se pode frear o imparable número de vítimas, mortas e vivas. Le bloqueo un pie y giro. Gira la cadera para un lado. Gira la cadera. Eso, y ahora busca mi rodilla, empuja. Eso es. Desde hai anos, persoal do Sindicato Unificado da Policía imparte ás mulleres cursos de autoprotección. Non son só técnicas de autodefensa, tamén lles dan claves para que identifiquen os comportamentos violentos, para saberen actuar a tempo. ¿Vale? No golpeamos con el codo, golpeamos. Nacen de esa filosofía, ¿no?, de autoprotección en general, ¿no?, desde identificar el comportamiento violento, identificar cuáles son ese ciclo de violencia. En el momento que hay una situación de violencia les enseñamos a cómo deben comportarse, cómo tienen que, desde cómo caminar, de cómo hablar, cómo buscar la escapatoria, cómo reaccionar, cómo utilizar su lenguaje corporal para contener la agresión. Hacia un lado. Es. Todos esos comportamientos de control, de control de la situación, de aislamiento de la mujer respecto de su entorno social, de su entorno familiar, etcétera, ya son síntomas de que algo no funciona, ¿no? De hecho, hay comportamientos violentos de personas que ejercen violencia sobre sus parejas durante años sin que haya una agresión directa física, ¿no? Hay otro tipo de agresiones mucho más sutiles que son más difíciles de identificar y esa es la trampa, ¿no?, de la violencia de género. Uno de los componentes que tiene la violencia de género es que acaba destruyendo sus cimientos de autoestima, de confianza en sí mismo. Entonces, este tipo de cursos ayudan a reforzar su autoestima mucho, ¿no? Siempre les digo lo mismo, ¿no? La agresión no depende solamente de él, depende de cómo te comportes tú. Galicia é unha das comunidades nas que se presentan menos denuncias por malos tratos. Non é que haxa menos casos, só hai menos denuncias. Yo creo que es la problemática en todo tipo de violencia de género, que nos encontramos constante y continuamente, esos prejuicios, ese cuestionamiento total, y además está totalmente extendida la situación de esta creencia sobre las denuncias falsas. Entonces, uno de los problemas que tienen las mujeres a la hora que van a denunciar es que las primeras contestaciones que suele haber por parte de las personas que están en ese momento ahí, que suelen ser los policías, es: "Ten cuidado, que como sea falsa es uno de los delitos más graves". O sea, lo primero que hacen ya es avisarla. Entonces, lo que nos encontramos son mujeres que empiezan a dudar muchísimo. De hecho, es que todo el proceso jurídico es muy, muy traumatizante. Las revictimiza constantemente. Na sociedade que agora estamos vivindo está estigmatizada a muller que sufre violencia de xénero, non? Ás veces soa forte decirlo, pero date un pouco de cousa que todo o mundo se rasgue as vestiduras cando unha muller morre, non? Pero sin embargo escoitamos as conversas nos bares de "Ah, presentou unha denuncia, pero isto que quería era quedarse con todo", non? Isto todo falso, a maior parte das denuncias que presentan as mulleres falso. Ninguén sabe que a maior parte das denuncias presentadas son verdadeiras e que moitas veces o problema é que non temos probas suficientes para que haxa unha sentencia condenatoria. Begoña dirixe o único centro de emerxencias para mulleres maltratadas que existe en Galicia. Pídenos que, por seguridade, nin nomeemos a provincia na que está. Entón estableceuse a necesidade dun centro de emerxencia onde directamente, despois de por denuncia, pode ser admitida, non? Pode ser admitida no primeiro momento independentemente do resultado xudicial. As mulleres que van ao centro poden, a maior parte teñen denunciado. Nos establecemos un período de 5 días que pode ser ampliado nunhas circunstancias excepcionales para que a muller pense, sen necesidade de denuncia, para que a muller pense que vai facer, porque sobre todo presentar unha denuncia non se pode presentar "pasou isto" e xa correndo, porque hai que presentar as probas. É dicir, nos aconsellamos ás mulleres que mediten, que pense quen puido escoitar, quen non puido escoitar, quen puido ver, quen non puido ver. En Galicia estaban establecidos prazos de ingreso para os nenos, que non nenas, para os fillos das mulleres víctimas de violencia de xénero. E se establecían tope de 14 anos, de 16 anos. Entón, agora os fillos e as fillas menores de idade, igual o sexo, poden acompañar a nai cando ela necesite ingresar no centro de emerxencia. Poden ingresar co fillo e ca filla. O de Begoña, como de moitos, é un traballo valente e arduo, 24 horas ao día, non exento de ameazas nin facturas emocionais. Que dis: "Gustaríame levala a miña casa, non? E axudala a que tivese unha boa vida." Pero sabes que eso non é posible, non? É certo que 2003 para aquí as cousas melloraron, non? Melloraron bastante, pero estamos a anos luz dunha situación ideal, non? Porque a situación é complicada. E te atopas con casos que algúns ves que non hai solución. Mira, unha característica delas, sí que che podo decir, é a culpabilidade. O sentimento que elas teñen é de culpabilidade. De culpabilidade por se os fillos algún día e as fillas lles poderían decir que o seu pai que non aguantou o suficiente, de culpabilidade porque, home, o pobre agora nestas circunstancias que vai ser del, de culpabilidade porque... Entón, claro, sabes que as acaban de pulir, que che contan as historias de vexacións, de violacións, de todo o que se che poda ocurrir e se siguen sentir culpables. Galicia e Cataluña son as únicas comunidades autónomas nas que se recoñecen os fillos como vítimas da violencia de xénero. Se focaliza moitas veces a atención na muller, que ten que ser así, evidentemente, pero tamén non se pode perder de vista aos menores. Uns menores que, de non ser tratados, poden interiorizar que o que están vivindo no seu entorno familiar é o normal e o habitual e o día de mañá poden ese patrón, ese rol o poden tamén bueno, practicar, non? Ah, que non o ves, non? En moitas ocasións é nas consultas médicas onde se descubren as pegadas deste pasado violento, escondidas detrás de moitas doenzas recurrentes. Siempre esto marca. Por que marca? Porque de moi pequeniño el sinte como unha amenaza de supervivencia, amenaza a súa vida e vai a reaccionar de maneiras distintas. Incluso isto ocurre si está no vientre materno, cando esta violencia está, porque temos que saber que o neno non diferencia, hasta os 2 anos, pero no vientre materno muchísimo máis, non diferencia mamá una, yo otro. O neno fai unha identificación total coa mamá, de tal maneira que o que sinte a mamá o sinte ele, o sinte como propio, non? Ante a amenaza de supervivencia, podemos dicir que hai catro posibles reaccións, non? Un é atacar. Outros ante a violencia se sinten víctimas e de adultos materializan esta posición de víctima. Outros se quedan paralizados. Isto pode marcar incluso patología física de parálisis, de bloqueo, de, bueno, mismo unha hernia discal. Que pasa? Ante unha situación de vida que non sabes manexar, tes dificultad para moverte, non? E pois a cuarta posición, que por desgracia abunda moito, é a posición de eu teño que complacer aos demais, teño que ganarme a confianza dos demais, é a posición de sumisión. Pero aquí hai que axudar a esta persona, porque a humillación dela vive os fillos e despois vai a, xa che digo, vai a responder según como cría o sea, ou sendo un humillado de por vida ou sendo un violento de por vida. La educación que nos dan es sobre el amor romántico y el mito de la media naranja. Entonces, en el amor romántico está el estar todo el día contigo, el protegerte, es decir, al final acaba siendo un aislamiento hacia la mujer. Lo que al principio es voy al colegio a recogerte, qué majo, acaba siendo un control hacia la mujer. É preocupante, efectivamente, que estas xeracións novas reproduzcan violencia de xénero, cando se supón que debería ser, digamos, en franxas de edade moito maiores e que veñen de pois unha cultura máis relacionada, bueno, pois co patriarcado, non? A Asociación Arela leva anos traballando directamente coas familias nos focos da violencia. A área de protección ten 8 centros, 2 centros de día, un en Santiago, outro no Barco de Valdeorras, e 6 casas de familia espalladas polas 4 provincias. O noso traballo consiste en facer sesións, reunións de intervención familiar, visitas ao domicilio para intentar modificar todos aqueles aspectos que esa familia pois necesita cambiar, ¿no? Nosotros trabajamos con medidas judiciales, es decir, la ley penal del menor tiene un abanico muy amplio de medidas judiciales que se dividen, digamos, en dos bloques, las de internamiento y las que se llaman de medio abierto. Nosotros cuando empezamos en el año 2000, los delitos más frecuentes entre los chavales entre 14 y 18 años pues eran pues, delitos de daños, de robos, delitos contra el patrimonio, contra la propiedad. En estos momentos hay un incremento grande de los delitos de maltrato familiar de los chicos o las chicas hacia sus padres, especialmente hacia su madre. Quien tiene la denuncia y la medida judicial es el adolescente, pero donde está el problema es en la familia. Entonces, resulta muy complicado porque esto entendemos en Arela que tendría que ser un trabajo a todas las bandas, ¿no? O sea, el chico tiene cosas que cambiar, pero la familia también tiene cosas que cambiar, porque esto viene establecido por dinámicas familiares que llevan muchísimo tiempo establecidas. A mí no me des la razón como a los tontos, ¿me oyes? Que yo no soy ningún idiota. Oye, que te dejo la comida lista, que he quedado. ¿Quedar tú? Pero si te lo dije. ¿Y con quién? A ver. Con Carmen. Esa me tome en todo que te llena la cabeza de pájaros. Elas teñen asumido o papel de subordinación, entón escoitan e calan. Por iso, tes que ter moi claro que cando eles os chaman pedíndolle perdón, o famoso círculo da violencia, e que está aí, e non por denunciar o círculo rompe, oxalá, e rachase, oxalá, pero non é así. Entón, temos que ter moito claro que cando unha muller volta co agresor, é que evidentemente é o primeiro síntoma de que é violencia de xénero. E sensibilizar a sociedade, os medios de comunicación é a mellor maneira de chegar para que nos involucremos todos, porque estamos falando de violencia de xénero, estamos falando de mortes de mulleres. Es una conducta, podemos decir, extrema, es la punta del iceberg de pequeños micromachismos, de pequeñas microviolencias diarias que forma parte de esas políticas de igualdad, de esa educación, ir visibilizándolas e ir erradicándolas. Do inferno solamente se sai se un quere sair, senón o inferno non vai ser cambiado polo demonio. Mamá. Hija, tenías razón. Me voy contigo. No, la que se va soy yo.